Ola, son o doutor Coloso e hoxe vou vos falar sobre algúns animales en perigo de extinción. Poden vivir ata 10 anos e medir 2,2 metros de largo. Son uns felinos de gran tamaño. Ahora imos ca chinchilla. Poden vivir de 8 a 10 anos e medir ata 35 centímetros. Ahora o seguinte é o panda rojo. Poden vivir ata 10 anos e medir 65 centímetros de altura. Gústalles moito comer bambú. Ahora imos co último, o demonio de Tasmania. Poden vivir ata 6 anos. Suelen vivir maiormente solitarios e poden medir ata 75 centímetros de largo. Esperamos que hayades aprendido moito. Adeus.